Presidente Capitán Pichichi. Sí, é o que toca. Pensaches en algún momento en dar chavais a ti mesmo? No, por hora no. E que pagues dunha vez as multas, que faz un pouco abuso de poder con iso de que eres presidente e que debes moitos cartos. É verdade, ten toda a razón. A verdade que son o único que aínda non as pagou, que teño a deuda acumulada, pero de feito, como bo presidente, pagos a final de tempada para un viaxe que facemos en xuño, e todas con recargo, que non me perdonan unha e vai todos os meses con recargo, así que colaboro suficiente. E despois houbo tamén quen acusou a Jairo de roubar material da S de Burela, e incluso, ollo a isto, caixas de cartón da cantina onde veñen os aperitivos habituais que existen nos campos de fútbol, de patatillas e ese tipo de cousas para facer caneleiras. É verdade, que houve un par de veces que me quedaron na casa, o mesmo, as prisas, e bueno, tirei aí un par de xornadas de recortes das caixas dos jumpers que temos no bar, e bueno, foi colando, digamos. O proxecto que temos ten moitísimo protagonismo á base, temos 15, 16, 17 canteiráns no equipo, todos saliron da base, pois é incrível, bueno, para min como xogador que me criei na base, ascender ao equipo da Vila como presidente a preferente, a vez que xogo, pois xa nin se conta. Así que nada, cos pés na terra, intentar salvar a categoría igual con xente da casa, enchendo a Marosa todos os domingos como vimos facendo estes últimos 4 anos, despois xa se irá vendo.